Ola, son Xosé Ballesteros, director de Calandraca Editora. En este día tan especial quero lembrar unhas palabras lidas polo poeta Federico García Lorca cando inaugurou a biblioteca do lugar onde naceu, Fuente Vaqueros, na provincia de Granada. Non só de pan vive o home. Eu, se tivese fame e estivese desvalido na rúa, non pediría un pan, senón que pediría medio pan e un libro. Eu teño moita máis pena dun home que quere saber e non pode ca dun famento, porque un famento pode acalmar a súa fame doadamente cun anaco de pan e unhas froitas, pero un home que ten ansia de saber, unha muller que ten ansia de saber e non ten medios, sofre unha terrible agonía, porque son libros, moitos libros, os que precisa. E onde están eses libros? Libros, libros, vela aquí unha palabra máxica que equivale a dicir amor, amor, e que deberían os povos pedir como piden pan ou como arelan a chuvia para o semente. Onde están os libros que nos salvarán da ignorancia, da barbarie? Nas bibliotecas, claro. No voso colexio, no voso instituto, tendes a sorte de contar con ese lugar maravilloso, máxico, onde todo é posível. A biblioteca escolar, o lugar onde habitan os libros. Felices lecturas. A min gústame moito ir á biblioteca porque o considero un espazo aberto e público que pode ir todas as persoas que queiran. Eu son moi aficionada no mundo da lectura porque considero que un libro é un amigo dunha persoa. Tamén podes ir, se non che gusta ler, a rematar tarefas, facer traballos ou incluso a xogar a xogos de mesa. Para mí ler é achegarme a diferentes mundos. A mí, por exemplo, gustaba moito que literatura fantástica, literatura medieval, misterios, e é un pouco salir do cotidiano e enfrentarte a retos, e ser mesmo parte ou acompañar ao protagonista das aventuras. E en canto ás bibliotecas escolares, creo que son un medio que ten a educación pública de achegar a todos esos mundos e todas esas posibilidades o alumnado. Amplía expectativas, dache puntos de vista, coñeces cousas que, inda que agora hai moita rede social, moito internet, ás veces eu sigo sendo das que prefiro ter o libro nas mans e ler, pasar as páxinas, respirar ese ambientillo. Eu, desde logo, cando era máis nova, tiña máis tempo, devoraba libros e para nada considero que fora unha perda de tempo, ao contrario, permeteume conocer novas expectativas, novas experiencias e novos mundos. Ola, son Héctor Cajaraville e gustaríame poder dicir que algúns dos meus mellores recordos da infancia están relacionados coa biblioteca da miña escola, pero por desgraza non é así. E non é así porque no meu colexio nin sequera había biblioteca. Xa sei que desde a perspectiva de hoxe soa extraño, pero hai 40 anos non era nada excepcional. De todos os xeitos, cando xorde a paixón pola lectura, como foi o meu caso, iso non hai quen o deteña, e aí estaban os poucos libros que había pola casa, os que me deixaban as amizades, os que colleran as bibliotecas públicas, e incluso esas lecturas furtivas nas librerías, ata que alguén se decataba de que levabas demasiado tempo ali e que ademais non ías mercar nada e acababan botándote. Por iso, hoxe en día, cando todos os centros de ensino teñen bibliotecas tan amplas, tan luminosas, tan ben dotadas, con centos e miles de títulos, con profesores que asesoran, que aconsellan, con clubs de lecturas, con actividades de todo tipo alrededor do libro, pareceme unha mágoa que as rapazas e rapaces non deixen aflorar o prazer pola lectura, unha das maiores fontes de satisfacción que se poden atopar na vida. Saúde e libros. Ola, son Nuria Lamazares, gústame moito ler, sobre todo libros de historia, porque me axudan a coñecer o pasado e penso que a biblioteca é moi útil porque promociona a lectura entre o alumnado. Ola, son Mar, son profe de plástica no Laxeiro e pareceme que a biblioteca é un lugar fermoso, interesante, donde podes relacionarte con xente, a pesar de que supuestamente hai que estar en silencio, pero non é certo, e donde podes atopar todo o mundo en texto, en imaxes,
É super interesante. Bueno, trátase de celebrar as bibliotecas, a biblioteca na escola, non? Bueno, pois a biblioteca, non? Que lugar tan fermoso. Un lugar onde descansan, repousan os libros nos andéis. Historias escritas por mulleres e homes que primeiro soñaron para que nós despois como lectores a sigamos soñando. Eu imagino a biblioteca da escola, a biblioteca da casa, non? Como esta que teño detrás miña, non? Pois como unha nave na que subes e lévate por mundos imaginarios de pasado, de presente, de futuro, un pouco para que ti os disfrutes, para que os chores, para que os soñes, para que os sufras, para que os rías. É dicir, eso é unha biblioteca. Eso é a biblioteca da escola, ese lugar tan indispensable e que eu visitei de primeiro xa de pequeniño, non? E un poquinho grazas a ese interese acabei formando a miña biblioteca. Así que vivan os libros, viva a lectura e vivan as bibliotecas escolares. Hola, soy Mar de tercero C y me gusta mucho la lectura. Pienso que las bibliotecas escolares son muy importantes ya que fomentan la lectura y en la actualidad a la mayoría de los adolescentes no les gusta leer, por lo tanto pienso que es importante que haya bibliotecas escolares en todos los institutos y colegios. Bueno, pois da lectura. Para min a lectura é un descanso. A lectura me permite desconectar un pouco do día a día, entonces é algo do que boto man cando quero non pensar en nada, só centrarme no libro, desconectar e relaciono moito tamén cos períodos de vacacións e respecto ás bibliotecas escolares me parecen lugares casi mágicos ou máxicos, porque normalmente son espacios moi agradables, que os profesionais que traballan neles os fan moi acolledores e sempre me gustaron os sitios que teñen moitos libros e os libros normalmente que hai nas bibliotecas escolares suelen ser libros moi atraíntes e tamén hai películas e hai ordenadores, non sei, un sitio perfecto para perderse un par de horas. Ola, son Antonio García Teijeiro e para celebrar o Día das Bibliotecas Escolares gustaríame facer certas reflexións. Xa no ano 1989 eu escribira un libro que se chamaba O libro na escola, as bibliotecas escolares e de aula. Sempre me interesaron as bibliotecas escolares como centro de dinamización e de motivación dun centro escolar. Eu considero que nos plans de estudo, nos plans que chegan aos centros, terá que existir algún día a figura do mestre ou da mestra bibliotecaria. Esa persoa que ama a lectura, que é capaz de crear e de facer actividades a prol dela. Porque realmente, eu sempre penso que mentres non haxa unhas bibliotecas escolares que funcionen como teñen que funcionar, o nivel de lectura sempre estará máis baixo do que realmente debe estar. Así que todos somos moi felices un día como hoxe, porque realmente as bibliotecas escolares son algo necesario que fan e transforman a maneira de entender a lectura e a literatura, é dicir, a formación personal dos alumnos e alumnas. Para min, a lectura é unha forma de olvidarme dos problemas porque me adentro na vida dos persoaxes. E sobre as bibliotecas escolares, penso que é unha forma moi boa de que os nenos e as nenas lean máis. Ola, para min ler é unha das actividades máis fructíferas, máis necesarias, fundamentais para min e creo que tamén para calquera persona. É un modo de sentirte membro da sociedade. É un modo de entender tamén o mundo. Danche a idea de que o mundo está ben organizado, responde a un plan, cousa que a veces non está tan claro. Que opinión teño acerca das bibliotecas escolares? Son super necesarias, son un elemento dinamizador, catalizador de un montón de circunstancias que hai nos centros escolares e a súa labor é fundamental dentro da comunidade escolar.
xa digo, para coordinar un montón de aspectos educativos en todas as asignaturas para os nenos, etc. Pois vou aproveitar que é o día das bibliotecas escolares para dicirvos, bueno, sobre todo para desmentir unha mentira enorme, unha tontería, un bulo que se ven dicindo desde sabe Deus cantos séculos. Nas bibliotecas non hai ratos. Que non hai ratos. Hai libros, nas bibliotecas hai libros que igual teñen debuxos de ratos, contan historias de vacas, de porcos, de calquera outro bicherío que haxa por aí. Pero nas bibliotecas non hai ratos nin hai ratas. Nas bibliotecas o único que hai son libros. Como director dun centro educativo, como profesor, como docente, me parece absolutamente básico ler. A lectura é unha ferramenta, unha técnica tanto de estudo como de formación das persoas imprescindible. As cousas que aporta a lectura é imposible recibilas por outro medio. Ver películas está ben, xogar está ben, todo ten as súas vantaxes, pero o pouso que te dá ler un texto longo e reflexionalo é un entrenamento, un adestramento tanto vital como incluso cerebral, imprescindible. Hai cousas que a lectura dá que non se poden atopar en ningún outro sitio. Ola, bons días, chamome Selma e vou vos falar do que é para min a lectura. Bueno, eu sou unha persoa que gustaba moito ler. Para min a lectura é unha escapatoria, además dun entretenimento que, bueno, encántame. E as bibliotecas escolares son un lugar, pois claro, ao ter moitos libros tamén me gustan moito, pois vexas moi necesarias porque aportan cultura, ademais de que fomentan a lectura nas escolas, nos institutos, pois están moi ben. Ben, pregúntasme que opino sobre as bibliotecas escolares. A ver, son profe de lingua, teño horas de garda de biblioteca, ben, un espazo de lectura, un espazo de entretemento, un espazo de tal. Eu, na facultade, ia ligar a biblioteca. Eu non sei o que facedes vos. A ver, vale para todo, chega para todo, atopas libros interesantes, atopas vídeos interesantes, tal, e rapaces e rapazas moi interesantes tamén. A pouca xente lle gusta moito ir á biblioteca, a non ser que sexa para ligar. A parte disto, teño que dicir que hai libros que merecen moito a pena, películas, xornais, revistas que merecen moito a pena, e que non está mal que de vez en cando pasedes por ali, de verdade que non se está tan mal. Veña. Ola a todas e a todos. Son as verbas para dicirvos que tendes que ser egoístas, moi egoístas, e non dicirlle a ninguén que nos institutos, nos colexios, existe un lugar que se chama as bibliotecas escolares. Un lugar onde se poden atopar libros, onde se pode atopar moito entretemento, onde se pode atopar moita festa. Pero xa sabedes, non llo digades a ninguén, sede egoístas, ide alí e lede todo o que poidades. É un luxo que tendes ao alcance da vosa man. Bueno, pois penso que as bibliotecas escolares son un dos corazóns que teñen os centros escolares neste momento. Bueno, non neste momento, creo que de toda a vida, non? Son esa pequena reserva para conocer autores contemporáneos, autores históricos, pero non só de literatura, senón tamén de outras artes, como é o cinema, ou como é a novela gráfica, como son os álbumes ilustrados. En fin, están cheas de moitísimo saber, temos que non solamente usalas, senón tamén cuidalas. Tamén deberían recibir as bibliotecas incluso cousas de volta de nós, cousas que o mellor non nos deixamos de leer e temos arrinconadas, pois o mellor habería que poñelas, donalas ás bibliotecas, ás nosas bibliotecas escolares, para tamén ir incrementando, non? Non solamente usalas, senón tamén cuidalas, mantelas e incrementalas. Hola, chamame Carlota, son unha gran apasionada da lectura e penso que é moi importante as bibliotecas escolares, xa que os rapaces teñen que aficionarse á lectura a moi temprana idade e é moi importante para a súa educación. Bueno, pois para min as bibliotecas escolares supón unha axuda ante todo para aqueles rapaces que non teñen a posibilidade de comprar libros
pola súa situación económica, pero tamén vale para abrir os ollos a todos os rapaces e rapazas, porque hai unha diversidade de libros moi grande que poden acceder a eles e que poden encontrar pois exemplares de distintas temáticas e tamén de distintas formas de escribir que lles fará descubrir os mundos distintos que se poden atopar. Despois tamén me parece un lugar de encontro moi importante sobre todo para adolescentes que poden quedar, que poden comentar e que poden axudar a outros rapaces a entender pois a importancia da lectura e tamén da comunicación tanto oral como visual. Pois para min a importancia que teñen as bibliotecas escolares é fundamental. De feito, considero que deberían ser os centros neurálxicos dos centros. É dicir, os centros deberían xirar en torno a un espacio de biblioteca, que podería ser o espazo de recibir ao alumnado, xa que é unha forma de conter moita información, máis alá da curricular, da que se dá nas aulas, e permite, ademais, que podan experimentar, que podan acceder a diversidade de libros, de ideas, de historias que podes ter, non? Para poder ter unha mente moito máis aberta e moito máis entretida tamén, non? Por iso, as bibliotecas deben estar no centro, deben estar ben cheas de libros moi diversos e accesibles e crear un espazo de encontro e de disfrute. Ler sí que me gustame ler. Gustaríame dedicarme máis tempo. Non teño moito tempo para ler, pero sí que cando me poño, pois sí que me gusta. Ademais, é unha forma de coñecer o mundo, de coñecer historias, de facer que a túa mente viaxe. É unha actividade que realmente deberíamos facer todos. máis do que facemos. Que se me parece moi interesante poñer os nenos en contacto con todo tipo de lecturas, darse esa oportunidade de escoller, eles tamén teñen a oportunidade de descubrir que tipo de lecturas lles gustan, e iso de poder tocalos e poder velos e terlos ali presentes, pois pareceme importante e primordial para que o neno se inicie na lectura. Ola, son Antón Ribeiro Coello e coido que a biblioteca escolar non debe ser só algo complementario ás tarefas docentes, nin tampouco debe ser un almacén onde se ofrece unha colección ordenada de libros. Penso que debe ser un lugar para mover a nosa imaginación, unha especie de ximnasio onde exercitarmos a intelixencia, a sensibilidade, a capacidade de asombro, onde podemos acceder a outros mundos e onde podemos conseguir que o noso pensamento sexa máis crítico. A biblioteca escolar debe ser un espazo aberto onde estamos en permanente construción, enchendo a vida de aprendizaxe e soños que nos farán moito máis intelixentes, máis felices e, sobre todo, máis libres. Pregúntame que é para min a lectura. Pois para min ler é parte de comer, de sentir, de enamorarse, de enfadarse, é unha parte da miña vida fundamental. Non entendo que pase un solo día sin que lea algo, non entendo unhas boas vacacións sin un libro e non entendo pois ningunha reunión con colegas en donde non se fale de libros ou de algo de literatura. Así que ler para min é vivir. E ler para min tamén é unha forma de ganarme a vida, vale? A veces facendo sufrir a moitos que teñen que ler e non queren, pero intento conquistar a xente e levala para este terreno, porque ler sempre aporta, por lo menos a min sempre me aportou, nunca me resona. Sobre a segunda pregunta que me decides, que penso das bibliotecas escolares, pois a resposta é bastante evidente, ven un pouco enlazada co que me decides, co que contei antes. Unha biblioteca escolar pois é un tesouro que hai que cuidar, é un sitio clave, é un sitio de quedadas, hai que quedar na biblioteca, hai que vivir a biblioteca, hai que cuidar a biblioteca e, pois igual que non se entende unha persona sin cerebro e sin corazón, pois non se entende un centro escolar sin unha biblioteca que funcione, que pense e que faga sentir. Sabe, Rosalía, que se celebra o vindeiro 24 de outubro un día das bibliotecas? Que gran día!
E sabes se nas escolas do século XXI hai bibliotecas? Nas escolas e nos institutos, e sempre levadas por xente moi profesional, mestres e por mestres moi sacrificados, por certo. Viva o día da biblioteca. Viva o día das bibliotecas escolares tamén. Encántame ler, xunto coa música das miñas actividades favoritas, e as bibliotecas escolares non é que sexan necesarias, senón que son esenciais para artellar o funcionamento dos centros de secundaria, pero tamén dos centros sociais que significan para o barrio e dos centros universitarios e de investigación. Aquí, por exemplo, aquí atrás tedes o exemplo de como regar unha biblioteca para sacala dentro do centro e facer algo social. A escrita é un maravilloso misterio. A palabra, un animal con patas. A lectura, un superpoder. Ola, son Laura Mato, gústame moitísimo ler, e considero que as bibliotecas escolares non só son importantes, senón que penso que son imprescindibles. Son lugares de encontro e de difusión do que máis nos gusta, que é ler. Crieime nunha libraría e para min as páxinas sempre foron a cubillo. Paréceme fundamental que todas as crianzas teñan desde idade moi temperá acceso aos libros independentemente da situación económica que teñan as súas familias, e iso só se logra a través das bibliotecas, sobre todo a través das bibliotecas escolares. Así que longa vida ás bibliotecas, longa vida aos acubillos que viven entre as páxinas. Para min a lectura é a luz de agosto. É o amante. É a noite que vai como un río. É o estranxeiro. É a dama que fala. É o ruido e a furia. E todo isto está sempre nas bibliotecas escolares. Porque as bibliotecas escolares son eses lugares tan gratos para conversar. Non hai como o calor do amor nunha biblioteca escolar. Con pólvora e magnolias. Ler é todo. Ler é viaxar, ler é soñar, ler é divertirse, ler é aprender. Eu creo que ler é todo o que se poida facer nesta vida está dentro dos libros. En todos os libros que collamos imos atopar algunha maneira de evadirnos, de aprender do que faga falta. E, sobre todo, sempre hai algún libro que che poida gustar. Non esquezades que, aínda que non vos guste ler, algún libro chegaravos. E a biblioteca, que vou dicir eu? A biblioteca creo que é todo. Eu creo que é como un monstro moi grande, pero un monstro bo. Pois imaginadevos, un polvo xigante que ten moitos tentáculos e que chegan a todas partes do centro. Chega ás aulas, chega a aula de plástica, a aula de tecnoloxía, a aula de música, a todos os proxectos que se poidan facer nesas aulas, a sala de profesorado, aos patios. Non sei, para min é iso, non? Un sitio moi vivo, que nos dá moitísima luz, que nos dá moitísima ledicia, que nos ensina a ser persoas, que creo que é o máis importante de todo, ser persoas, porque nos fai moita falta neste momento de crispación que aprendamos sobre todo iso. E nada máis, un bico.